isto al principio. A Xunta legaliza, recorte privatiza. A Xunta legaliza, recorte privatiza. A Xunta legaliza, recorte privatiza. Servizos públicos De calidade. ¿Dónde está? Que non se ve. Os empregos do PP. Por a vosa presencia, creemos que hoxe podemos estar orgullosos desta resposta do pobo de Monforte, dos cidadáns da Ribeira Sacra. Temos que revelarnos e ten que seguir esta loita. Isto non acaba aquí, como hoxe en Galicia, que houve máis de 500.000 ciudadanos na calle. Unha maioría social. En España, máis de 9 millóns de personas nas rúas. Por lo tanto, temos que demostrarlle a este goberno que hai outras formas de facer política, políticas sociales, non austeridade que nos leva ao precipicio. É unha política equivocada, un goberno que non se preocupa dos menos dos máis desfavorecidos, un goberno que fixo unha reforma laboral a máis destructiva e lesiva da democracia. Hoxe poden nos votar por 20 días, poden nos votar por faltar ao traballo cando queiran, poden nos rebaixar o salario e acabaron co ben máis preciado que temos os traballadores e os sindicatos, xa que a negociación colectiva, que delo dependen as futuras pensións e o bienestar de nosas familias, dos nosos fillos, arruinaron a negociación colectiva. Isto non o podemos conseguir. Como tenemos que cambiarlo? Hai que votar o goberno do PP ás próximas eleccións. Non pode chegar nin ás próximas eleccións.